O obxectivo da visita de Luís Menor a Baños de Molgas foi comprobar o grau de execución ou mesmo resultado das obras levadas a cabo nas entidades locais grazas á colaboración provincial. Menor constatou deste xeito a boa saúde da cooperación cos municipios, tras supervisar a execución das obras financiadas pola Deputación. Desta volta, a mellora de vías municipais con rexeneración do firme en Presqueira, que se estenderá tamén á localidade de Nogueira de Baixo. Unha obra que se marca nos plans do goberno local para dotar de mellores accesos e acondicionar rúas en todos os pobos do municipio. Neste sentido, o presidente provincial destacou que neste ano Baños de Molgas recibirá case 183.000 euros no marco do plan Cooperou, programa que o remate do mandato alcanzará os 793.000 euros. Estímase que coa financiación do Plan Cooperou e outras achegas, Baños de Molgas disporán este mandato de máis dun millón de euros de fondos provinciais para obras e servizos.